Hai xente que llas pide a amiga Julia como a Leti da taberna. Estamos a andar máis e ainda non toquei a nada, Julia. Tamén che digo, que quede claro que temos cero información unha da outra. Quero dicir, cadramos aquí en maquillaxe... Nos acabamos de conocer hoxe. Non tedes información. Tedes cero información en xeral. Eso está ben. No, ningún. Bueno, eu ninguna. Eu información non teño De feito, está ninguna. aquí cascando das redes sociais, eu di como eso, así, mira o que sabe de min. Bien. A ver, pero ti botas as cartas por as redes No, sociais. eu o tute, a brisca, Ah, bueno. o chinchón. E cando naceste? Pero se te digo que empezar a decir eu as cousas, pois sabes tanto como a Pois mí. tens que decirnos. Veña. O 17 de decembro. Teño que dar o ano tamén? No. Ai, No. vai. O ano non. Lista, Teño amiga. 18, pero nací no 86. Vale. Vale. Corta coa man esquerda, 2 veces, 3 montones. Non Pues sei a ti. supersticioso. Bastante moi tranquilos. E se lle falta a man esquerdo que lle bota as cartas, como faz? Ti non seas macabro. Vale. Xa va vir aí... Pois botarachas a ver se te O ves a Samaín. Vale. Esta. No, non dixen ningún. A botache Que dicía montón esa. queres? Quero este, porque ten máis. Así que... Egoísta. Xa empezamos a insultar. Egoísta. No, era porque ter máis ocios. Se ves algo moi grave, dixeste que ao mellor non me decías nada aquí en persona. No. Pero dimo despois. Se é unha Despois, colonoscopia, dillo, non pasa nada. No, oiche, se É mellor non sabelo, Se cousa de vida Leti? ou morta, dimo aquí, porque temos a Juan aí casi o teléfono fai un pouco, temos aquí xente que se pode facer cargo. É mellor non sabelo, Leti. Eu aquí vexo moito dourado, Por ahora o único que vexo é dourado. A ver se vai Sabes ser o unha que é? premonición. O carto. Ah, Ai, pois déixeme que saco listiña pei. me eres. E non teño Bueno. que decir de que quero que me digas, nin nada. Dísme ti así a ollo. No, ti pregunta Que eu queres de amor? De contesto. amor. Eso é un... No, se vou facelo, amor. Facelo, amor. Está ben. Mira, eu non sei o Vamos, que yo queres teño, preguntar. Solo che vou decir unha cosa. Dime. Con este as de oros, este as de copas, Home, na baralla española eu di outra tute. cousa. Dime. o que te propongas, Sí, lo voy a consigues. conseguir. Oh! Eso é verdad. Ahora, o resto das cartas non valían para nada. Eu agora xa... No, ahora vai che contar as malas noticias, pero pero... eso te va a generar Aí vai. Aí ven o malo. Deixamos la intimidade A para ver, as a ver. malas noticias. moita envidia, o demo. Non lle Iso contes a é algo que nadie. sempre se di nas cartas, non? O da Non lle envexa. contes a nadie os proxectos hasta que non os teñas firmados. Cuando digo nadie, es nadie. Neso ten razón. Nestou aprendendo. No, Amigo, eso ten está razón. uno aprendendo, Eso está uno aprendendo. Xa teño aquí unha pulseira Nadie. para que me blinde. Ni primos, ni tíos, ni... Nada. Nadie. Nada. Julia e Leti, podedes seguir votando aí as cartas, pero nos imos a Santiago, onde se celebra un